Chámame Marcos. Os vou a contar un conto inventado. Titúlase A huida do McDonald's. Érase unha vez unha pataca que quería huir do McDonald's, non quería ter. Entonces convenceu a todas as patatas do McDonald's para crear unha rebelión de patatas. Entonces pediron ayuda ás hamburguesas. E os hamburguesas pidieron ayuda ao ketchup. Entonces as hamburguesas lanzaron misiles de ketchup. Tras unha guerra moi longa, onde comeron